Unha das señas de identidade da Terra Chá é sen dúbida o seu compromiso co sector agrícola galego. E hoxe estamos nunha destas citas cruciais para seguir mantendo esta esencia. Benvidos á Festa da Maquinaria Usada e Artesanía de Cospeito. Alcalde, bo día, vemos que Cospeito segue alzando a man cando se trata de organizar unha boa feira, non? Quero agradecer aquí a todos os milleiros de visitantes que nos acompañan como cada ano, que participan nesta feira e gracias a eles podemos alzar a man moi alta. Esta é unha feira onde respetamos as tradicións, a identidade, unha feira que é referente non só no concello, senón tamén na comarca, na provincia de Lugo, unha feira onde pode disfrutar a familia, grandes e pequenos, unha feira de vanguarda, unha feira onde hai moito de todo e para todos. Fernando, que tipo de maquinaria podemos atopar nesta feira? Bueno, nesta feira podemos atopar todo tipo de maquinaria, desde tractores de pequenos de 50 cabalos, 40 incluso, hasta 300 cabalos, e máis máquinas de forraxe, de brozadoras para o monte. Hoxe en día as ganaderías son moito máis grandes, as extensións de terreno tamén son bastante máis grandes, entonces claro, sen este tipo de maquinaria non podemos fazer nada. A xente ten que vir ás feiras para estar actualizado, poñerse ao día. Un evento no que a compravenda de maquinaria agrícola é protagonista, pero non o único. Anticuarios de toda Galicia, artesanía e música serven como acompañantes de primeira categoría. Lembrar de onde vimos para darlle valor ao que temos, non? Eu penso que, bueno, todas as cosas de as antigüedades é o coleccionismo. Cando nacemos vamos a desarrollar un traballo. En este traballo normalmente entramos en el coleccionismo. Lo que más nos gusta es lo que después, a medida que vas cumpliendo años, vas viendo cosas que son lo que te engrandece. Moi importante que a artesanía teña espazo nunha feira como esta, non? Sí, é moi importante porque agora casi non quedamos artesanos. Antes había zoqueiros, había carpinteiros, había de todo, pero agora nada. Agora creo que na provincia do Lugo só que todo. Cantos anos levas adicándote á artesanía? Pois desde que tiña 10 anos que empecé axudando ao meu pai. Podemos dicir que é a segunda generación que fabrica fornos artesanales. Pois xa vedes que na Feira de Maquinaria Usada e Artesanía de Cospeito ben me podo facer cun tractor, dar unha volta polo pasado ou quedar abraiado coa destreza que teñen algúns nas mans. O máis importante, isto é ambiente dunha boa feira da Terra Chá.